Moitas grazas, compañeiros e compañeiras. Sen lugar a dúbidas, o feito máis relevante que precedeu a celebración deste Consello Nacional é a decisión de Núñez Feijóo de dar por concluída a oitava legislatura autonómica e convocar eleccións por o vindeiro 21 de outubro. A súa decisión de renunciar a seis meses de legislatura, pese a contar co sustento dunha maioría parlamentar, e a mellor evidencia do esgotamento do seu proxecto, da súa manifesta incapacidade para facer fronte aos problemas do país. É todo un recoñecemento ao seu fracaso. Pero esta decisión representa tamén o último acto de sumisión a Rajoy, ao goberno central, ese goberno que entrega a Bankia outros 4.500 millóns de euros mentres tolera o roubo do 70% dos aforros depositados polos suscriptores de participacións preferentes. Que día iso, Feijóo? Que día iso, Feijóo? Feijóo de novo pon os intereses do seu partido, os intereses do Partido Popular a nivel de Estado, por diante dos intereses de Galiza. Como será o que lle ven en riba a sociedade? Como será a nova ofensiva de medidas antisociais que prepara o Goberno Central, que o Goberno Central obriga a Feijóo a adiantar as eleccións para que se celebren antes de que a sociedade coñeza estas medidas, aínda que para iso teña que renunciar o pucheirazo da reforma electoral? Unha decisión que delata as súas verdadeiras intencións. Feijóo quer aplicar a Galiza a mesma táctica que utilizou Rajoy para chegar a Moncloa. Quer, a desesperada, intentar reter o goberno ocultando o seu verdadeiro programa, mentíndolle a sociedade galega. Pero dado que Feijóo admira tanto os republicanos norteamericanos, permitídeme que lle lembre a Feijóo unha frase de Abraham Lincoln: podes enganar a todos durante un tempo, podes enganar a algúns todo o tempo, pero non se pode enganar a todos todo o tempo. En política, non se pode gobernar sempre sustentándose na mentira, aínda que esta se parapete nun imenso muro de propaganda. Mentiras como as que utilizou para xustificar a anulación do concurso eólico, unha decisión que impediu a creación de 13.000 postos de traballo. Mentiras que acaba de poñer en evidencia o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Non se pode gobernar sempre sustentándose na mentira. Non se pode gobernar sempre contra os intereses das maiorías. O Partido Popular confía en gañar as eleccións apelando o efecto Feijóo. É un reto, hoxe mesmo, o Partido Popular a debatir ante a sociedade galega sobre o efecto Feijóo. É un reto, señor Feijóo, a debatir sobre os efectos reais das súas políticas. Cando Feijóo chegou ao goberno, a economía galega medraba o ano 1,5 puntos máis que a economía española. Agora decrece máis que a media estatal. A taxa de paro en Galiza era do 12%. Agora xa supera o 20% e medra tamén por riba da media estatal. Nunca houbo na Galiza tantas persoas en traballo. O noso sector primario, o noso pequeno comercio, a maioría dos nosos sectores industriais están en crise. Os servizos públicos totalmente degradados. O noso idioma e a nosa cultura en situación límite. Galiza tiña institucións financieras propias. Agora, o noso sistema financiero está en liquidación. Cando chegou Feijóo, a débeda pública de Galiza era de 3.200 millóns de euros. Agora,
o campeón de austeridade, situouna en 8.000. A herdanza de Feijó é un país sumido nunha profunda crise económica, política e social. Un país que vive unha auténtica situación de emerxencia nacional. Este é o verdadeiro efecto Feijó, o peor presidente que tivo nunca Galiza na súa historia. Compañeiros e compañeiras, Galiza non necesita unha simples alternancia de goberno. Alternancia de goberno foi a que houve en Madrid cando gañou Rajoy. Galiza necesita dunha auténtica mudanza política e doutro xeito de facer política. Galiza necesita dun goberno que lle plante cara aos recortes, que sexa un dique fronte ás desigualdades e á inxustiza, fronte ao centralismo e á degradación da democracia. Galiza necesita doutras políticas, dun goberno que aplique políticas realmente alternativas. Un goberno que impulse a economía productiva para crear emprego, que afortale os servizos públicos e as políticas sociais para asegurar a igualdade, que aborde unha reforma tributaria para que os que máis teñen realmente paguen máis, que cree un banco público galego, que defenda un novo sistema de financiamento autonómico que permita a xestión integral por Galiza dos seus recursos fiscais, que teña un compromiso activo e decidido coa normalización da nosa lingua e cultura nacionais, que avance cara a soberanía, desenvolvendo o autogoberno, reclamando a participación directa de Galiza en Europa, defendendo a supresión da administración periférica do Estado e das diputacións provinciais. Un goberno que impulse a rexeneración da democracia, promovendo a participación, a transparencia, o respecto ao pluralismo, o dereito á información. Rexeneración da democracia que exixe tamén que a sociedade poida contrastar as diferentes propostas e opcións. Por iso, o BNG non foxe dos debates e empraza o PP a que non busque xa disculpas de mal pagador para evitar rebatir. Compañeiros e compañeiras, temos por diante un grande reto. O BNG é o referente da Galiza que se move, da Galiza que defende políticas alternativas. Existe un descontento social maioritario e o BNG ten o grande reto, e ímolo conseguir, de transformar ese descontento en enerxía alternativa para facer posible o cambio real que Galiza necesita. Compañeiros e compañeiras, animo-vos a encarar ese reto co espírito do pasado 25 de xullo, co espírito dese día da patria apoteósico no que milleiros de galegos e galegas ateigaron as rúas de Santiago. Animo-vos a todos e a todas vos a encarar ese reto co exemplo de unidade, de compromiso, de enerxía, de paixón por Galiza con que vivimos ese día, porque entre todos e entre todas, en bloque coa sociedade galega, seguro que podemos. Moitas grazas e ánimo a todos.